Bueno, bos días. Isto é un pouco precario, vale? Vamos intentar facer vídeos curtos porque me está dando moito problema para subilos a YouTube. Entón, debemos estar todo o profesorado facendo o mesmo. Hoxe imos traballar o que a periodización do século XIX. É importante que teñades ao lado o documento que eu vos enviei, vale? Porque senón ides vos perder. Nese documento aparece vos que o século XIX se divide ou ímolo partir en 4 grandes momentos. O primeiro momento vai de 1800, máis ou menos, a 1833. O segundo do 33 a o 63 e o terceiro período até o 80 e despois sería o período finisecular. Comezamos co primeiro período. O primeiro período dicíavos que máis ou menos ao redor do 1800. Por que máis ou menos? Bueno, pois porque coincide coa invasión de Napoleón ao Estado español. Estado español que é incorrecto, porque neste momento non é Estado español. Despois suliñarei este punto. Que chega con Napoleón? Obviamente non imos justificar nunca unha invasión, pero que supón isto dentro do que é a Galiza e tamén o que é o resto de España? Supón que con eles chegan todos os pensamentos liberais. Pensade que en 1789 foi a Revolución Francesa, polo tanto, todo unha apertura, un cambio bestial no que é o pensamento, a filosofía, o concepto religioso, cambio de clases sociais, etc, etc. Morte, obviamente, da monarquía en Francia. Primeira cuestión, hai que acabar cos franceses, lóxicamente. Entón, para dirixirse ao que é o povo galego, 90 e tantos por cent galego falantes, pois o que van facer é dirixirse a nós en galego. Neste momento sí que lles interesa. Por lo tanto, pois, o que podemos chamar panfletos, chamadas ao levantamento, etc, etc. Pero o que máis nos interesa na produción literaria, que realmente como cualidade é moi escasa, sí que ten moito valor sociolingüístico, histórico. O que nos interesa é que vai xurdir o que se chaman tertulias, que na escrita son pois, dous homes nos que un vai informando o outro sobre as bondades, digamos, do pensamento liberal francés. E a outra persoa, bueno, pois ese medo a eses novos pensamentos, naquel momento nos aínda tiñamos un rei estúpido, coa muller, co amante, con Godoy, bueno, un follón del copón. Entón, valorizar, repito, neste primeiro período, o novo uso, aínda que iso sexa por intereses políticos ou só nesa medida, e en canto a mostras literarias, iso que vos dicía. E aparecen tamén algunhas obriñas pequenas de teatro, tipo el sí de las niñas de Moratín español, é dicir, que as mulleres non debían de casar por cuestións económicas, etc, etc. Cando remata este período? A ver, este período remata, eu dicía vos no 33, sabes que o para as datas son un desastre, pero co seguinte feito histórico. A pesar do que nos contan hoxe en día de que España sempre é así, desde hai non sei cantos séculos, é mentira. Ata este momento, nós éramos o reino da Galiza, dividido nesas 7 elementos que aparecen no símbolo do reino da Galiza e ainda hoxe no escudo da Galiza. A partir dese momento divídese España no que hoxe coñecemos como provincias, vale? Por lo tanto, a Galiza tocaría a Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. Isto, para nós, é un auténtico desastre económico, de organización. Por que? Pois porque, perdón, pola nosa propia estructura económica, agrícola, mariñeira, centrar todo en núcleos como núcleos administrativos desas 4 provincias conleva unha dificultade para que as nosas xentes poidan acudir a desenvolver os seus
das súas necesidades a eses puntos, vale? Entón, nace nese momento un movimento que se chama o provincialismo, e aí entramos no segundo grande momento, vale? En que consistiu o provincialismo? En volver loitar a que non se divide en 4 provincias, senón nunha soa provincia co nome Galicia, ou Galiza, de acordo? Por lo tanto, sería o mesmo que tiñamos no momento anterior, o Reino da Galiza, cunha estrutura propia e adecuada ás nosas propias necesidades e á nosa propia realidade, incluso oreográfica, vale? Por lo tanto, políticamente, repito, e fixadevos ben nisto, comezamos co provincialismo, porque despois no segundo momento falaremos do regionalismo e o ano que ven en segundo falaremos do nacionalismo. Son os tres grandes momentos políticos e históricos, de acordo? O provincialismo comeza xa a ser consciente da importancia da lingua, ben é verdade que para discursos e para todo o que é un feito público faise en castelán, pero aparecen xa poemas en lingua galega, concretamente Añón, Pinto, serían así as figuras máis importantes de escritores e que lles imos denominar precursores. Por que precursores? Pois porque son os que escriben antes do Rexurdimento, antes das tres grandes figuras, Rosalía, Curros e Pondal. De acordo? Ben, neste período hai que destacar unha revolución que nace en Lugo, da man de Solís. Coidado, porque non é unha revolución de gandeiros ni de clases sociais baixas, senón que eran militares, vale? Provincialistas. Lembrade ben o do provincialismo. Esta xente chega a Santiago e en Santiago son apresados e deciden traelos á Coruña porque era onde estaban os xulgados para facerlles, obviamente, un xuízo militar. Pero nesa viaxe comezan a vislumbrar que se os xuizos se desenvolven na Coruña, a Coruña era unha cidade de masóns, unha cidade moi liberal, que ao mellor non eran castigados como eles querían, a pena de morte. E en Carral van facer un xuízo totalmente sin ninguna... como dicilo? Sen que teñan abogados, é dicir, sin preservar os dereitos, por suposto, deses 17 militares e condenanos a pena de morte. É o que se chama, en abril de 1847, os mártires de Carral. Por iso, se ides pola Estrada Bella de Santiago, vedes un monolito, bueno, pois iso é a lembranza a eses homes que foron vilmente asasinados cun xuízo totalmente falso e no que non se respetaba ningún dos seus dereitos. O terceiro grande período é o do Rexurdimento. Cando nace ese período? Bueno, pois realmente o 17 de maio de 1863. Por que con esa precisión? Pois porque cando se publica Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Ai, perdón, esquecía dúas cuestións moi importantes do período anterior. Mira, no período anterior comezaron as festas minervais, que eran uns concursos literarios en ambos idiomas. Pensade que os precursores sempre, nese período do provincialismo, sempre se xoga co bilingüismo. E ese concurso literario, ao final, o que acordan é publicar el álbum de la caridad, no que se recollen todos eses poemas. Aí xa participou Pondal e moitas outras personalidades. Tamén destacar, quero lembrar que polo 57, era a década dos 50, se fixo o banquete de Conxo en Santiago. Sabedes que Conxo é, ou era, agora chámaselle Conxo, pero son casas. Era unha alameda preciosa. Bueno, pois aí fan un banquete no que se sentan un obreiro, un literato ou un intelectual. Cal é a simboloxía deste feito? Bueno, pois a unión no provincialismo da xente, digamos, de pensamento, creadora de filosofía, de arte, de poesía, do que for, e os obreiros, porque son conscientes que se non se aunan eses dous elementos, é dicir, non se pode pensar que se pode levar a cabo a liberación dun país nin de os intelectuais como grandes pensantes e o resto como masa,
Iso sempre é un fracaso, vale? Entón, tan este banquete de Conxo con toda esa simboloxía. Ben, dicíavos que o Rexurdimento nacía coa publicación de Cantares Gallegos, que é a primeira obra monolingüe en lingua galega, obviamente de Rosalía de Castro. Este grande período foi un período de esplendor, de case volta ao grande momento da nosa literatura, lembrar aquel momento de esplendor da lírica galega medieval. As tres grandes figuras son Rosalía, Curros e Pondal. Mal chamadas a Santa, o Rebelde e o Bardo. Iremos desenvolvendo en cada un dos vídeos cada unha desas tres personalidades, vale? Ahora simplemente deixar claro que ese é o grande período do Rexurdimento, con publicacións dos tres, e cunha figura que hoxe en día seguirá a ser, non estou a menos valorizar os outros, pero a grande figura do século XIX a Rosalía de Castro, como a grande figura do século XX será Castelao. Vale? É unha muller adiantada ao seu tempo en todos os sentidos, tanto na temática que vai a desenvolver, na forma en que a vai a desenvolver e, por suposto, maltrato que iso vai conlevar. Vale? Vai ser unha muller maltratada, eu creo que ao longo de toda a historia e tamén do século XX, é dicir, prostitúese, entre aspas, a súa figura, a súa escrita, convertendo a nunha figura totalmente de chorona, que moitas veces é o que aparece nos libros de español e incluso en algúns de galego, cando todo iso é totalmente falso e eu intentarei demostrar, como sempre, con documentos. Ben, neste período dicíavos que si antes era o provincialismo, ahora vai ser o regionalismo da man de Manuel Murguía, entre outros, que é o home de Rosalía de Castro. Aquí xa a lingua cobra moito máis valor, aínda que é verdade que seguen a publicar os ensaios en español, pero ese concepto xa de rexión, unha moito maior concienciación da importancia da lingua como esquelete dun país e a preocupación por temas económicos, sociais, políticos. Pensa que neste momento aínda existían os foros na Galiza, que é un sistema totalmente medieval, feudal, e que non acabaremos con eles até ben avanzado o século XX, porque é verdade que na segunda década se promulga un edicto no que se remata cos foros, pero temos documentos, eu ao menos teño un documento no que se seguían pagando foros aínda na posguerra española, vale? Para que deixades que por unha banda cando os medios de comunicación, pois pensar no medio de comunicación do século XIX, non chegan á xente, por tanto segues a desenvolver e as leis moitas veces non son efectivas en sí mesmo, vale? Como a desamortización de Mendizábal, que tivo tanta importancia en España, pero sin embargo na Galiza, pois foi moito máis minimizada, aínda que sí tivo a súa importancia. Tampouco debemos de esquecer que será neste período a Primeira República, un momento en que de grandes esperanzas, pero que tamén durou pouco, vale? Parece que aquí a Primeira e a Segunda República como que non, como que lle custa asentarse e que os pensadores ou intelectuais ou políticos de dereitas pois como que non permiten unha democracia clara, limpa e laica. E volveremos outra vez pois a monarquía, vale? Con todo o que iso conleva de morte de esperanzas, de morte de ilusións e de naquizamento de moitísimos avances. Ben, e o último, neste momento tamén xorden bastantes revistas até finais de século e hai grandes avances tamén na creación de gramáticas e de dicionarios. Polo tanto, é un momento importante porque sabedes que para unha lingua a normativización, lembrade, normativización é a creación dunha norma estándar, por iso os tres escritores do Rexurdimento van escribir pois dende variedade lingüística. Lembrade que vos pido que non usedes a palabra dialecto non polo significado que teña en si mesmo,
senón por ese significado negativo que se lle dá, vale? Senón variedades lingüísticas, entón, pois erro se le vai aparecer o seseo, implosivo e explosivo, pois porque na súa zona de Santiago así é, vai haber variacións da mesma palabra ao longo da toda a súa escrita, que sí que vai coidar moitísimo a lingua e vai crear unha lingua culta e pondal, baseándose no portugués. Acuña a grafía e nunha búsqueda de feito a súa grande, unha das súas grandes frases é destes unha lingua de ferro e devolvos unha lingua de ouro. El sabe que é fundamental ter unha lingua culta, un estándar culto para poder desenvolverse. E en canto a Curros, que se chamaba o rebelde, bueno, pois vaiselle acuñar como home rebelde, home contra as estruturas. É como se Rosalía non o fixera xa bastantes anos antes. Pero dicíamos que iso trataremos en cada un dos escritores. E xa por último, bueno, pois tamén aparecen as primeiras obriñas de teatro. E a primeira novela que é Maxina ou a filla espuria. É unha novela realista, costumista, sobre unha rapaza que queda preñada nun día de entroido, polo tanto por unha máscara, non sabe que a preñou, unha serie de contidos todos religiosos, bueno, históricamente e para ver sociolóxicamente unha novela pois moi interesante. E despois destacar tamén as novelas de Ferreiro, que son novelas históricas. Fixadevos que nese momento en Europa non había moitas, por lo tanto, aí tamén poderíamos dicir que fomos avanzados no sentido da creación desas tres grandes novelas históricas. Ben, con iso pechamos este apartado da periodización e o próximo vídeo que colgarei pois xa será sobre do primeiro e do segundo período, pero introducíndome e desenvolvendo un pouco máis eses períodos. E despois traballaremos pois cada un dos autores por separado. Vale? Bo día.